Semana da Ciencia na escola, os nenos e nenas de cuarto de infantil fixeron un pequeno experimento na clase. Fabricaron plastilina. A receita é ben sinxela: fariña, maicena, sal fina, aceite, limón e auga quente. Despois tiveron que amasar e amasar o seu anaquillo ata que quedou como a plastilina brandiña que adoitan usar. Para o toque final, tinguírona con colorantes alimentarios. Cada un elixiu a cor que prefería e volta outra vez a remexer na masa e amasala ata que quedara ben mesturada. Mancháronse moito, pero, como podedes ver, pasaron un anaco ben divertido.